Para formular a pregunta ten a palabra o señor Torrado. Gracias, presidente. Bo día, señor director xeral. Como se ten plantexado, o noso interese hoxe está centrado na implantación, no desenvolvemento das accións necesarias para que esa orde de 2015 teña a continuidade necesaria e o impulso necesario que no noso grupo consideramos importante. Non está de máis, aínda que xa resulta ás veces un pouco lugar común destacar a importancia que pode ter o desenvolvemento e a aplicación da utilidade do xadrez como ferramenta educativa polo seu desenvolvemento, non son dende as capacidades cognitivas, que obviamente son coñecidas e recoñecidas sobre a capacidade da xestión de toma de decisións, a xestión da información e outras capacidades, sino tamén pola súa valía contrastada como ferramenta de desenvolvemento emocional e psicosocial de rapaces e rapazas. Pois a verdade é que o xadrez ten un fondo de estudo e de investigación do punto de vista académico e social e tamén deportivo, pois que avala en gran medida a súa implantación neste eido. Existe un certo historial xa sobre o avance da situación da que falamos. Incluso antes dos avances institucionais existiu xa en algún momento e en torno a Galicia e algunha institución como a Universidade de Oviedo tamén, algúns intentos iniciais partiron inicialmente de algúns centros educativos privados, pero dende logo que xa era un pouco de xerme dunha situación futura que se podía dar no resto de España. E é certo que unha decisión institucional moi relevante foi un acordo na Unión Europea, no da Unión Europea en 2012, que instaba aos países membros a introducir ponderadamente e coa medida que fora posible o xadrez nos seus currículos educativos. No 2015 unha proposición non de lei na Comisión de Educación do Congreso, que naquele momento aquela proposición que foi feita polo Partido Socialista, que levou un acordo global e que instaba as comunidades autónomas a introducir na medida das posibilidades, sino na súa construción dos currículos educativos o xadrez como ferramenta para poder contribuir a ese desenvolvemento. Algúnas comunidades fixeron os deberes de maneira máis áxil, hai algúns proxectos a verdade que realmente interesantes como Canarias ou Andalucía, pero outras comunidades como Extremadura, Cataluña, Aragón e a propia Galicia que o introduciron, que fixeron dende logo eses deberes formais de introducilo dentro do currículum. E dende logo non fomos os primeiros, pero non seremos os últimos. Verán despois as demais comunidades nas que xa hai moitos proxectos de moito interese e que, dende logo, é prácticamente seguro que todas se incorporarán a esta idea. En Galicia, como decíamos e como se cita na iniciativa, hoxe o xadrez é unha materia de libre configuración autonómica que ten eses deberes formais xa plantexados. Existe a formalidade necesaria para comenzar a aplicarlo. O noso interese está en o paso seguinte ao deber formal de implantala. É necesario unha formación de docentes que poida permitir aos docentes traballar con rapaces e rapazas para desenvolver esta actividade. É necesario ter os recursos suficientes para facelo, que en moitas ocasións non serían excesivamente costosos, nin sequera, pero que necesitan unha certa planificación para que a asignatura ou a materia, neste caso, non quede meramente, formalmente establecida, pero que non poida ser optada, en realidade, pola maior parte de alumnos, que o que hoxe sucede, e que, evidentemente, aínda que estamos todavía nunha etapa moi cedo do seu desenvolvemento, pois pode ser que se quede certamente estancada. O noso plantexamento está en coñecer cal é a valoración que fai o Goberno dende esa iniciativa autonómica de 2015 a través deste Parlamento e que o Goberno recolleu meses despois, e cal é a valoración e a valoración do que ven acontecido en entón e a previsión de cara a futuro, tendo en conta, e como dicía, do noso grupo, que consideramos que é posible que non estemos todavía facendo todo o necesario en termos de formación docente e de dotación de recursos, non en tanto asumindo que o Goberno ten dado algúns pasos que, como decía, outras comunidades non deron, e iso é obviamente de recoñecer, e que ademais todo este desenvolvemento institucional ben sido dado en colaboración tanto co eido do propio mundo do xadrez como do eido educativo, non? E
plantexando que estes obxectivos pois deben utilizar o xadrez como ferramenta sin que se deba facer, evidentemente, de costas aos expertos e coñecedores do tema, pero sin dúbida sin que se faga de costas ao sector educativo. Por tanto, necesitamos implicar a ese sector educativo, dotarlle dos mecanismos para poder utilizalo como unha implantación que contribúa a mellorar a formación de rapaces e rapazas dende ese punto de vista que, como citaba ao principio, pois ten sido investigado, coñecido e recoñecido sobre a capacidade que ten esta disciplina para contribuir ao desenvolvemento dos nosos alumnos e alumnas. E nese sentido, pois coñecer cal é a perspectiva do que se pode facer, a valoración do feito e a perspectiva do que se pode facer e de en que cuestións o Goberno considera que ten cumplido correctamente e en cales considera que é posible mellorar e en que sentido pretenden facer. Por lo de agora, máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Torrado. Para a resposta á pregunta ten a palabra o señor director xeral. Gracias de novo, señor presidente. Señor diputado, bueno, agradézolle que recoñeza que algo se ten feito. Creo que é importante que se recoñeza tamén desde a oposición. Non só algo se ten feito, creo que un tema de xadrez temos feito bastante máis que se fixo ata agora en moitísimos sitios de España e en Galicia por todos os anteriores gobernos. En calquera caso, desde o ano 95 en que a UNESCO recomenda a introducción do xadrez, pois certamente hasta uns poucos anos que se introduciu como materia en Galicia, pois se foran facendo pequenas cousas ao longo nos centros, pero non se fixera de xeito institucional. No ano 2012 o Parlamento Europeo declara a Comisión e os Estados membros a necesidade de introducir o xadrez nos sistemas educativos. Na Comisión de Educación do Congreso no ano 15 tamén se fixo por unanimidade este acordo, igualmente que no Parlamento de Galicia, que tamén no ano 15 deu os pasos e foi aprobada unha iniciativa neste senso. Xa previamente a estas declaracións parlamentarias, a Consellería de Educación estaba a traballar con a Federación Internacional e con representantes do xadrez en Galicia para a introducción do xadrez. De feito, había xa iniciativas en algúns centros, en concellos, que tiñan un labor xa de traballo de base para ir creando ese primeiro xermolo que creemos que está a dar frutos importantes. O xadrez como materia no sistema educativo realmente introduciuse a partir da 11, cando se deu liberdade ás comunidades autónomas para introducir materias como fixemos nese caso, como foi introducir no ano 15 xadrez, oratoria, ou xeografía e historia de Galicia, paisaxe e sustentabilidade de Galicia, patrimonio artístico e cultural galego, e outras que se foron introducindo despois no ano 16, no ano 17 e no 18, que estuvemos incrementando sempre as materias de libre configuración para dar unha maior oferta educativa a todo o alumnado que desexe, en calquera dos niveis, tanto en secundaria e bacharelato especialmente. Por lo tanto, do que se trata é de dar posibilidades de formación a todo o alumnado, e no caso do xadrez, o que se busca é, de algún xeito, que os centros, dentro do seu proxecto educativo, podan ir personalizando aqueles elementos curriculares que señan máis do seu interese, sempre dentro da autonomía dos centros no que estamos a traballar. O xadrez, evidentemente, é unha materia que axuda a adquirir hábitos, actitudes e procesos de pensamento, que permite xogar reflexivamente, que obriga a seguir pasos que se poden aplicar noutro tipo de problemas, e, por lo tanto, unha materia, entre comillas, un deporte de reflexión, por lo tanto, un deporte moi acaído, é unha formación, é unha metodoloxía, sobre todo, moi acaída para o sistema educativo, a través do xogo se favorece o clima de discusión e desenvolvemento de expresión oral en moitos casos, e tamén un código comunicativo. Por lo tanto, se introducen moitos valores que son certamente importantes para o noso alumnado. Ou analizar situacións complexas, ou, sin esquecer, a través do axadrez, que se pode aprender tamén vocabulario específico en distintos idiomas, que existen moitas aplicacións educativas que permiten a introducción de elementos como as tecnoloxías da información e a comunicación a través do xadrez. Por lo tanto, é unha materia que dá un xogo transversal moi importante, e que creemos que na medida en que os centros teñan interés en seguir traballando con ela, nos imos dar todo o apoio que o precisen. Dentro do xadrez estamos a traballar a comunicación lingüística, a competencia matemática, a competencia digital, aprender a aprender, competencias sociais e cívicas tamén, e, como antes decía, expresións de tipo cultural
e idiomático diferente, ou tamén o espírito emprendedor e a iniciativa emprendedora. Por lo tanto, hai moito de base no traballo co xadrez. Vou dar algún caso de números. En caso de materia de libre configuración, pues estamos a ofertar tanto en cuarto, sexto de primaria, primero, segundo de ESO, primero, segundo de bachillerato, en 61 centros educativos están a ofertar materias deste tipo. Por lo tanto, son materias que dan solución, como antes decía, a aquilo que coa xadrez e coas outras materias se busca. En caso do xadrez, temos 46 centros con a súa materia e 15 con máis de unha. En canto á formación, a Consellería de Educación ven desenvolvemento de actividades de formación do profesorado relacionados co xadrez xa desde o curso 14-15. Son actividades de 4 tipos. Están incluídas no plan de formación do profesorado a través do plan anual, actividades organizadas polos CFR e o Centro de Formación e Recursos, o CAFI, e formación en centros ven a través de grupos de traballo ou ven incluídas dos proxectos de formación en centros, ou tamén actividades organizadas por outras entidades que son homologadas polo Servicio de Formación. E a día de hoxe temos máis de 300 certificacións expedidas nas distintas variedades formativas indicadas anteriormente. Por lo tanto, é un apoio que se está dando desde o sistema educativo a todo o profesorado para que precisamente se poida extender en máis centros a medida que a formación do profesorado e tamén o interese do alumnado así o faga. Evidentemente son materias de libre configuración que requiren un mínimo de alumnos para poder ser impartidas. Non obstante, se pode traballar o xadrez non só únicamente como materia, se pode traballar tamén de xeito como actividade complementaria de axuda e de reforzo metodolóxico. No curso actual, no 18-19, está a ofertar o curso xadrez na escola a través da rede Platega, por lo tanto, outro apoio que se está a facer en relación co xadrez. Neste curso, os 6 materiais xurdiron dunha licencia de formación que foi concedida a un profesor do sistema educativo galego. Por lo tanto, un labor de traballo colaborativo entre o profesorado e a administración que permite ter cada vez máis preto dos centros educativos o xadrez na escola. Eu creo que é unha materia educativa, como antes decía, de altos valores que permite traballar en moitas áreas e dar resposta a moitos aspectos de tipo transversal, e nós estamos con esta como moitas das outras materias que se están a poñer en marcha dentro do contexto das materias de libre configuración para dar soporte e resposta ao que os centros educativos e o profesorado nos require para que dean atención máis acaída ao alumnado. Por agora, máis nada, moitas gracias. Gracias, señor director xeral. Turno a réplica para o autor da pregunta, señor Torrado, ten a palabra. Gracias, presidente. Sí, señor director xeral, hai sin dúbida que facer os recoñecementos cando hai algunhas cuestións avanzadas. Como eu decía, hai algúns deberes feitos, hai algúns deberes por facer. Certamente, permítame, creo que foi un pouco difusa a resposta, tampouco moi concreta, e hai algunhas matizacións que eu gustaría coñecer un pouco unha opinión un pouco máis a fondo. Trasladolle, sin entrar no da existencia dunha colaboración previa a ese 2015 coa Xunta como promotora de algunhas accións previas no eido educativo. Non vamos a gañar nada discutindo agora. Creo que non é de todo preciso esa afirmación, pero sí que hai alguna cuestión, e hai outras comunidades que van máis lentas e hai outras que tamén van máis rápidas. O noso interese en termos de Galicia ten unha relevancia bastante clara no sector e nesa utilización, como decía, hai iniciativas pioneiras en centros privados, pero tamén en colaboración con unha universidade, hai tempo, e ademais no propio sector da xadrez temos un certo recoñecemento no Estado, somos unha das comunidades con maior número de fichas federativas, de competicións e eventos organizados, membros da selección, moitos campións en España en competición, en fin, existe un numeroso fondo de armario, digamos, de argumentos para expoñer. Algúnas cuestións que vostede plantexou que quería ver algún matiz. Vostede plantexa que darán apoio aos centros que queiran desenvolver o xadrez. Dende o noso punto de vista, creemos que o desenvolvemento da Xunta ten que ser máis proactivo. Claro que é unha decisión dos centros, pero se non lle damos os recursos e a formación aos docentes, os centros non teñen capacidade de iniciativa agora de ofertar a materia de xadrez.
porque entón estaremos dicindo que primeiro que intenten e despois xa lles daremos apoio. Debería ser ao revés, sobre todo cando é unha materia que está iniciando o seu percorrido, non é unha materia como outras do mesmo ámbito da libre configuración, sino que ten un punto inicial no que deberamos de ser un pouco máis proactivos. Deume algúns datos, pero datos conxuntos da oferta de todas as materias, pero non o dato concreto dos centros, ou número de centros nos que existe o xadrez como oferta en firme, centros nos que o ano pasado, non necesario deste, se ten os deste moito mellor, se ofertou e se deu e se trasladou xadrez como materia, é dicir, nos que existiu esa materia desenvolvéndose polo menos nalgún grupo. E insisto na resposta difusa, porque ao final eso, non temos ese dato e non me fixo ninguna valoración en realidad das previsións. Se a previsión é dar apoio aos centros que manifesten o seu interese, dende o noso punto de vista creemos na necesidade, como decía, de ser máis proactivos. Existen algúns materiais, efectivamente, hai outros materiais e outras posibilidades esperando a que a Xunta puidera apoiar o seu desenvolvemento e a súa inclusión, materiais con moi boa fundación, moi bo fundamento pedagóxico, ferramentas a través das TICs que son moi útiles e non son realmente moi difíciles de implantar, pero necesitan esa iniciativa do goberno autonómico e neste caso da Consellería. O que nos plantexamos é que se pode ter dúas actitudes, unha é pasiva e outra é activa, e detectamos que, a pesar de que a parte institucional foi feita de maneira activa e é recoñecible, a aplicación real do desenvolvemento do xadrez nos centros educativos está sendo máis ben pasivo, agardando a que as iniciativas cheguen a través dos centros. Vostede sabe que os profesores pois teñen tamén unha actividade intensa e, polo tanto, necesitan, en certa maneira, un apoio máis activo neste sentido. Gustaríanos saber se teñen ese plantexamento ou, polo de agora, consideran que a situación está correcta e teñen o plantexamento de continuar como está agora. Moitas gracias. Gracias, señor Torrado. Turno de peche para o señor director xeral. Bueno, gracias de novo. Nos o que estamos promovendo a autonomía dos centros, e que os centros dentro da súa autonomía, dentro do seu proxecto educativo, continúen e incorporen novas liñas de desenvolvemento curricular e metodolóxico. Por lo tanto, o xadrez é unha materia moi importante, é unha materia que vimos impulsando desde o inicio, igual que todas as outras. Por tanto, o xadrez é un elemento curricular, neste caso, pero tamén é un elemento metodolóxico de traballo e de reflexión e de apoio á docencia que é moi importante. Por iso estaba comentando que temos unha plataforma, que existen xa máis de 300 profesores formados e que, ademais, dentro dos plans de formación en centro, moitos centros poden pedir formación específica en xadrez, ademais da formación xeral que xa se está a dar desde os plans de formación do profesorado. Non comparto o que di vostede de que os centros non teñen capacidade de iniciativa, porque os centros que teñen capacidade de iniciativa está demostrado precisamente en que uns piden unhas materias, outros piden outras, outros consideran máis importante traballar ou profundizar en robótica, outros máis en xadrez, outros máis en medio ambiente, pero todos dentro dun contexto de autonomía de centros e de utilización dos recursos didácticos da mellor maneira que os centros entenden. Nos estamos dando apoio ao que piden e estamos dando impulso ás iniciativas da Consellería e, evidentemente, se introduce unha materia de libre configuración autonómica é porque somos conscientes de que unha materia xeral non é unha materia de libre configuración de centro, é unha materia de libre configuración autonómica. Por lo tanto, é unha iniciativa da Consellería e unha iniciativa que temos como oferta xeral dentro do plan de formación do profesorado. Por lo tanto, é unha liña de desenvolvemento importante e que non sei en canto aos números que antes yo comentei se fun difuso ou non. En calquera caso, lle podo decir que hai 61 centros que teñen a materia de xadrez en distintas modalidades, en primaria como libre configuración de centro, es así, porque non existe a materia para esa etapa educativa formada a nivel autonómico, pero si a extraen deses referentes curriculares xa publicados, un total de 1.868 alumnos. Por lo tanto, que para ser unha materia que leva poucos anos funcionando, unha materia que está bastante ben implantada, sobre todo en primaria e na ESO, sobre todo en primeiro e segundo da ESO, que é onde está a materia como publicada como materia de libre configuración autonómica, con 736 alumnos en primeiro e 697 en segundo. Xa son unha boa parte do alumnado que está facendo esta materia está en primeiro e segundo da ESO. Por lo tanto, creo que forma parte dunha liña de acción da Consellería, como son todas as materias
de libre configuración autonómica que se están publicando, que se lles dá soporte e que se lles dá apoio desde a rede de formación, sobre todo, e que na medida en que haxa interés máis particular en algúns centros, pois se profundiza a través dos proxectos de formación, dando apoio, non solamente apoio logístico, senón tamén apoio de tipo económico. Como vostede ben sabe, a formación do profesorado non é gratis e, por lo tanto, creo que desde a Xunta de Galicia pois estamos dando todos os recursos que se poden para profundizar na formación do profesorado, en este caso, pois tamén a que necesitan en materia de xadrez. Eu creo que é algo que, como vostede decía, é unha liña de desenvolvemento importante. Nos estamos en liña de continuar profundizando o desenvolvemento do xadrez nos centros educativos, non só como deporte, porque o deporte como tal non é a estrategia que nos plantexamos, sino como un recurso metodolóxico, didáctico e de traballo transversal e de formación personal e humana do noso alumnado. Máis nada, moitas gracias.